social. Así que Reca, lo que irás, imos a darlle, vamos a De darvos a benvida porque voulle dar paso a Silvia. Hola, moi bons días a todos e a todas. Bueno, primeiro, que sepades que é un orgullo para min estar nesta apertura da terceira carreira por a igualdade aquí en Barbadás. Que saímos a correr, a camiñar e a adestrar. E que demostramos cada día que temos as mismas capacidades. Silvia, Silvia. Porque cando as mulleres nos xuntamos para facer deporte pasan cousas moi bonitas e vos sabedelo ben, chicas. Porque ás veces todo comeza con ese pequeno pasiño e pode acabar cambiando moitas cousas das vosas vidas. Moitas grazas a todas as persoas que fan posible esta carreira, en especial a todas as mulleres que estades hoxe aquí. Desexovos unha carreira chea de forza, ilusión e compañeirismo. Bien, bueno, pois vamos a darse a carreira. Vamos a facer a conta atrás, así que tenes que axudarte. 6, 4, 2, adelante!
de esta mañana.
Ella,